A Deputación de Ourense abre un prazo excepcional de inscripción para participar no Plan de Lectura Provincial, de modo que os concellos da provincia que non se adheriron en tempo e forma no primeiro prazo poidan facelo antes do día 24 de outubro, incorporándose así nesta iniciativa de fomento da cultura entre a mocidade de todos os concellos ourensáns. Na primeira quenda de inscripción xa se inscribiron 85 concellos e agora, coa apertura deste novo prazo, poderán adherirse Tribes, Castro Caldelas, Entrimo, Manzaneda, Porqueira, Ramirás e Vilar de Bos. Co Plan de Lectura Provincial impulsado pola Deputación, os menores de idade empadroados en concellos da provincia poden xa optar a axudas para a adquisición de libros en establecementos comerciais adheridos ao programa. Este plan, cuxo investimento ascende a 350.000 euros, ten o obxectivo de potenciar os hábitos de lectura e o acceso á cultura entre os mozos e mozas ourensáns. A adquisición de libros realizarase ata o 20 de decembro de 2025. Para poder recibir a axuda, deberá realizarse unha solicitude a través da web plandelectura.depourense.gal. As axudas, que consisten nun libro por persoa cun custo máximo de 20 euros, poden solicitarse nos establecementos comerciais que se adheriron ao programa. Trátase de máis de medio cento de librerías de toda a provincia.